Ben, que rapidiño, xa estamos de volta da publicidade. Continuamos neste Malas Artes, resumíndolles toda a actividade cultural de Santiago de Compostela e hoxe facémolo dende este Museo da Catedral. E que mellor que iniciar a segunda parte deste programa cultural que falando de música e que coñecendo o noso grupo da semana. Eles son Desequilibrio Mental e unha agrupación do Concello de Teo, un grupo de mozos que veñen pisando forte e que nos presentaron neste Malas Artes o seu último traballo con Q. Ten un traballo que din promete moitas sorpresas, así que de seguido e sen máis demora, adiante o noso grupo da semana. Boas, eu son Miguel, son o guitarrista. Hola, eu son Piedra, o batería. Buenas, eu son Jimmy, o guitarra. Outro guitarra. Juntos facemos Desequilibrio Mental. Un grupo que nos ven a presentar o seu primeiro traballo, con Q sin U. Era unha selección de temas que tuvemos que facer así, escoller, porque tiñamos un máis e tal, entonces fixemos unha selección, pero bueno, basicamente son os temas que fomos facendo desde que empezamos, porque é o primeiro traballo que temos. Entonces empezamos a gravar no 2009, o que pasa que, bueno, tivemos aí os problemas técnicos e tal, entonces pois levounos un poquinho tempo de máis gravalo, pero, bueno, agora xa temos na man, tío, entonces xa estamos super contentos aquí. Primeiro dos grupos clasificados nesta categoría metal certame Música Xover 2010 organizado polo Departamento de Xuventude do Concello de Santiago Desequilibrio Mental. Cousas serias, cousas simpáticas, sobre todo a música que estamos facendo hasta ahora e durante os anos que levamos nos concertos. Hai un mogollón de ilusión porque, claro, dende que empezamos a gravar en 2009 xa choveu, xa era en plan, a ver se terminamos o CD. Hostia puta! Estos últimos meses, que foi cando xa empezamos a rematar o CD, o audio, e xa podemos escoitalo e nós dicindo, buah, por fin, tal. E despois, co diseño, cando por fin tuvemos a versión definitiva nas mans, eu polo menos fixome mogollón de ilusión, que tanto traballiño por fin ves o fruto del. Sí, pois sí que hai sorpresa, sí. A verdade que temos algún tema que en principio igual non íamos a meter no disco, ao final metemos porque é mogollón de carismático para nós, que é dos primeiros que fixemos, e bueno, no que colaboran moitos vocalistas de grupos galegos moi conocidos, ou sea, conocidos aquí na terra. E nada, despois pois algún bonus track por aí que levará, cousas así que creo que a xente vai facer un montón de gracia. Vamos todos morados por Filmistanks. No momento temos 4 concertos, esperemos que saian máis de aquí a fin de ano. Levantad esos cornos ou as putas camisetas, Dios. Imos tocar en Compostela 2 veces, imos tocar o 19 de febreiro no TNT, e despois o 11 de marzo esa vai ser a presentación oficial do disco, que tocaremos na Sala NASA con Kertuller. Metemos caña, facemos un rock en galego. Non, pois nós opinamos que creemos que é bastante cañero. Virnos a ver porque molamos. Ei, tío, ben, a xente que o escoitou, pois díxome que moi ben, así que na nosa línea, así tal, así cañero, como somos nós, como somos en directo, así, basicamente reflexa o que facemos, sabes? Simplemente nós tamén fixemos no estudio o que damos feito, o sea, o que facemos normalmente, non intentamos arranxar o disco de maneiras que despois non podemos, sabes, facer en directo, fixémolo tal cual como somos nós.
non sei que estás esperando para comprar o noso disco, porque moito gustame nas redes sociales, pero hai que pillalo xa, que estamos acabando, que fixemos 10 copias. O sea que agora hai que acabalas. Hai que pillar lo que se acaba. Viña que se acaba, este é como no rastro. Apurando que se acaba, ¿eh? Querías, agora entonces ya estás casado. Vete contando los restos de tus días. Después de una semana de lua de mel, o atrapas por primer sachazo. Por un berrinche rematado al sofá, durando tu estómago totalmente borracho. As voltas que das na vida, o eras libre, agora non tes saída. Tiñas medo de perdela e condenártelo a vida de miseria. Dende este Malas Artes